A Biblioteca Carabela de Ares presenta o libro O Lápiz de Rosalía. Autor Antón Cortizas e ilustracións David Sierra. ¡Tachán! Unha nena de 6 anos, un lápiz especial que facía o que lle petaba. Unha mestra que sabía enfadarse moi ben e repetía: tes que facer o que eu diga. Todos os nenos querían ese lápiz.